de todo ese cuerpo serrano. Yo quiero saber dónde están todas las lobas de A Coruña esta noche. A música non para na Coruña. O cantante colombiano Manuel Turizo trae ao Coliseo unha súa xira internacional 201 World Tour. O artista é coñecido por cancións tan virais como el merengue, la bachata ou Unha lady como tú. Quéreme mientras se pueda. Y nunca me Voy buscando una lady. Esta parada na cidade herculina forma parte da súa xira por 15 cidades de España. O artista internacional colaborou con cantantes tan coñecidos como Sebastián Yatra, Shakira ou Lola Índigo. Dende 2016 a súa carreira non deixou de medrar e xa é algo habitual que as súas cancións se convirtan en éxitos. E despois de moita bachata, reggaetón e algunha que outra balada, pódese dicir que A Coruña gozou da visita de Manuel Turizo.